O oso máis coñecido da provincia volveu tomar a parroquia de Salcedo, na Pobra do Brollón. O oso de Salcedo é unha das figuras máis chamativas do noso entroido. Cada luz de entroido, o oso esperta do letargo e faise dono da parroquia. Non deixa títere con cabeza. Coa axuda dos seus criados, tingue de negro a todos os que atopan no camiño. Autoridades. Nos axudamos un pouco, colaboramos con este tipo de actos en todos os sitios e tamén temos que seguir con isto, non? Que nos manchen algo, pois a verdade que dá gusto participar e pasar aquí un rato de alegría. Persoaxes coñecidas. Non o coñecía, a primeira vez que veño e a verdade que é impresionante, porque paseamos por estas rúas hai nada, 1 hora e media e estaba todo vacío, todo tranquilo e agora menudo lío. Veciños. Se trata de escabullirse del oso. No, a la primera, porque el problema que tenemos aquí es que somos muy poquitos y entonces con que nos conocen van a por nosotros, aunque intentemos pasar desapercibidos. Forasteiros. Sí, supoño que os baños estos para piel teñen que ser bo, me imagino que sí. Sí, no, moi ben, porque ademais ves que non é unha cousa masificada, que é unha cousa, bueno, que se entre 4 veciños, ben, moi cómodo. Probablemente repetiré, además o tempo acompañou porque alá chovía como que anda por cava, pero ben, ben. La tradición dice que el oso bajaba de la montaña y pillaba a toda la gente y así, que sigue la tradición y ahora tenemos una persona que se viste de oso. Ninguén escapa das gadoupas do oso. Os máis afortunados só levan a marca na cara, outros tamén na barriga. Para min hoxe é a primeira vez que me tiñen a barriga, iso quere decir fertilidade nas mulleres, agora pintan ya a todo o mundo, pero antes só lle pintaban a barriga ás mulleres. Un ano máis cumpriuse esta tradición ancestral. A festa do oso atrae a Salcedo máis de 3.000 persoas que non queren perder unha das tradicións máis peculiares do entroido da provincia. Mirade a xente que move un luns unha aldea na que vivimos 60 persoas. É simplemente a cultura. Tivemos a visita de antropólogos, de moitos sitios. O ano pasado veu uns profesores de Francia que se quedaron alucinados ca historia do noso oso. E a verdade é que eu creo que cada vez empeza a suscitar un pouco máis de interés a historia. Coa axuda dos criados que o acompañan, o oso volveu cumprir cun rito que se relaciona coa fecundidade e a chegada da primavera. Simboliza a chegada da primavera, simboliza un pouco o despertar do instinto animal antes da Coresma, significa a prosperidade que significa en sí a chegada da primavera. Esta bella tradición ten fortes raigames en Salcedo e non vai esmorecer porque os pequenos da parroquia xa teñen a lección aprendida. Antes da chegada do oso, tamén percorre Salcedo este osiño e os seus pequenos criados.